facer navicol enlatado. Empecé hai 7 anos a investigar, Primeiro aprendín a abonar as terras e a ver como se comportaba. Despois a rejalo, porque se o rejas no verán, por exemplo, para que se dea no verán, hai un problema bastante gordo, que no verán estropease se o rejas. Hai que saber rejalo. Aprendín a facer compost tamén para el, a propósito. Desinfectante, non quero descatalogar outros, pero isto é unha das mellores cousas que hai. Anticancerígeno ante todo. É importantísimo isto que estou a falar porque é verdad. Non o digo eu, dino un laboratorio madrileño, un único, e non hai máis nadie que faja enlatado, Malladas e iso, hai moitas señoras por aquí que o van levar á Plaza Villa García. O meu levo rejalado aproximadamente unhas 20.000. Rejaladas. Vendidas, nada. 5.000, 6.000 ou así, unha miseria. Pero bueno, penso que teño que darlle agora un empuxón, sabes? Porque ademais é un produto que se come no verán e no inverno. Faise con revueltos, podes fazer con carne, e que acompaña con miles de cousas. Fibra, efectivamente, para os obesos é buenísima tamén, é boa incluso para infeccións do corpo, para enfermedades, sabes? Na porta, como lle dixo a moita xente xa, estou preparado, 100%, e non vou facer rotura de stock, porque son un tío que traballei na alimentación e na maquinaria, e sei do que estou falando.